Investimentos e outras cousas. Investimentos, sí. Recursos económicos. Recursos económicos, exactamente. Investimentos e recursos económicos. Ten vostede razón. Es verdad que ahora nos centran las inversiones, pero... Bueno, pues buenas tardes a todos. En septiembre de 2009 presentamos, eu creo de unha forma clara, veraz, o Plan Funcional de Área Sanitaria de Vigo. E informamos obxectivamente de todas as estructuras previstas na área para os próximos anos. Trátase de unha planificación a medio prazo, na que a estructura central é o novo Hospital de Vigo. Señorías, os cidadáns da área de Vigo levan anos esperando polo hospital que precisan. É certo que despois de toda unha legislatura atopamos con que só había un proxecto básico e un proxecto sectorial de incidencia supramunicipal. Eso é todo o que había. Todo o demais quedou por facer, a pesar de que a anterior legislatura, como saben todos vostedes, foi o período de maiores ingresos na sanidade pública. Pois ben, nós asumimos o gran reto de dotar a Galicia das infraestructuras sanitarias necesarias para dar un servicio de calidade a todos os cidadáns, nun momento de grave crise económica e de evidente reducción dos recursos públicos. Para isto, se tomaron medidas de racionalización do gasto sanitario, como, por exemplo, o catálogo priorizado. E poden estar seguros que tomaremos outras máis. E todo isto para blindar a sanidade pública. Gracias a estas medidas, imos mellorar a capacidade da asistencia sanitaria con novas infraestructuras e que a súa construción sirva para dinamizar a economía e tirar do emprego. Todo elo cun reto claro, facelo dunha forma eficaz, eficiente e no menor tempo posible. Comprometémonos cos cidadáns de Vigo en que ian ter o seu novo hospital e puxémonos a traballar dende o primeiro momento para conseguilo. Tivemos atrancos e dificultades, pero cumprimos con a nosa palabra. O novo hospital público de Vigo hoxe está sendo unha realidade. A obra de construción está en marcha e cumprimos cos prazos marcados. Tal como expresamos no Plan Funcional de Área Sanitaria de Vigo, traballaremos para construir un centro de alta resolución no Morrazo, no menor tempo posible, que completa a oferta sanitaria cunha infraestructura moderna, resolutiva e cercana aos pacientes. Gracias. Moitas gracias, señor director xeral. Señora Bouza. Bueno, señor director xeral, ten que permitirme que lle diga que me parece un escándalo que veña vostede